A resposta do secretario de Estado de Medio Ambiente, Hugo Morán, xerou tensión no seo do goberno bipartito BNG-PSOE. A misiva chegou antes aos medios de comunicación que o Concello de Pontevedra. Eu teño que decir que oficialmente eu non teño conocemento de nada disso, vale? E a partir de que o teña, tomaremos as medidas pertinentes ao respecto, non hai máis nada. Para Fernández Lores, o contido da misiva e o seu apoio á estrategia Pontevedra Flúe, impulsada dende a Concellería de Desenvolvemento Sostible do socialista Iván Puentes, con investimentos por valor de 24 millóns de euros, son promesas electorais. Non opino sobre o que as promesas electorais de ningunha forza política, non sexa socio ou non de goberno. A min isto me parecen promesas electorais e, obviamente, eu sobre eso non opino, non? Sobre o proxecto de construción do novo vial en Mollabao, que, segundo explica Morán na carta, non conta co apoio de Costas, o alcalde recordou que si ten os votos favorables de todo o goberno e sinalou outras cuestións que Costas ten pendentes en Pontevedra, como rematar o paseo a Marín. Pois esa estrategia Pontevedra Flúe, con todo o respeto, non está aprobada en ningún organismo oficial do Concello, non? Que me parece moi ben, pero non está aprobada en ningún organismo oficial do Concello. O que sí está aprobado e cos votos de todo o goberno é o bypass de Mollabao. Non me gusta que un proxecto como Paseo a Marín este feito a medias. Por lo tanto, primeiro, acabaremos o proxecto ese. Segundo, contestaremos a demanda que lle fixemos para poder facer ese bypass de Mollabao e despois o demais, todo o que veña á rede é peixe, nós encantados. Fernández Lores tamén se referiu ás xestións dos seus socios de goberno. Recordou aos socialistas que a negociación con outras administracións é competencia da alcaldía. Que eu sepa, hasta ahora as competencias sobre relacións con outras administracións tenas esta alcaldía, vale? E, polo tanto, os compromisos que este goberno adquire con outras administracións é a través da alcaldía, que é unha alcaldía única, con competencias sobre relacións con outras administracións.